Ola, son Carla, terceiro da ESO, e vimos a falar do libro Iridium, de Francisco Castro. Francisco Castro nada en Vigo o 27 de outubro do 1966. Foi profesor de filosofía durante 18 anos e ao tempo escribía os libros. Bueno, pois este libro trata dunha rapaza chamada Iris. Sofre dunha enfermidade nos ollos chamada heterocromía iridium. Daí sale este nome e o seu nome Iris. Bueno, pois Iris un día iba paseando e atropélana. Entón, isto causalle un traumatismo cranioencefálico, o que fai que teña, tuvo un golpe na cabeza. Bueno, queda en coma varios meses e ela tiña un mozo chamado Chechu. Bueno, pois cando desperta, pois contanlle e tal, e pois como pode vai vivindo a vida normal. Bueno, Iris vaise reencontrar con Chechu e agora vai ter un novo amigo co que xa se levaba, pero non tanto, chamado Mario. Pois van a ter unha historia e vai haber rivalidades entre Chechu e Mario, xa que Iris descubriu que Chechu lle poñía os cornos unha tal Marta. Bueno, Chechu xa lle puxera os cornos na relación e agora, cando Iris estuvo en coma, pois deixara. Pois empezou ca Marta. Puxolle excusas a Iris dicindo que era porque Marta foi o seu apoio fundamental, que non sei que non sei canto. Pero bueno. Se queres saber o que pasa, pois leo o libro. A mí gustoume bastante, xa que é moi faciliño de ler. Pois é bastante, non sei, rápido, entretenido. Eso. Recoméndolo. Adeus.